O conselleiro de Emprego, Comercio e Migración visitou hoxe o Concello de Boborás para comprobar os primeiros traballos do Obradoiro Dual de Emprego da agrupación Bolemás, promovido conxuntamente por este municipio xunto cos concellos de Leiro e Maside e financiado pola Xunta cun investimento de preto de 480.000 euros. Pois unha acción na que formamos durante 9 meses a 20 persoas, tanto na realización pois de traballos de construcción, de obra, neste caso pois están arranxando uns lavadoiros, e ao mesmo tempo tamén damos unha formación no ámbito forestal moi centrado no que se refire á prevención de incendios. Este ano, como novidade nos obradoiros, pois permitimos, aclaramos que naquelas fincas como esta que estamos vendo aquí, pois que estén dentro das franxas e que non se limparan polos propietarios, a execución subsidiaria que ten que facer o Concello se pode facer tamén cos obradoiros, non? E, polo tanto, que estamos aí apoiando tamén, ao mesmo tempo que formamos a esta xente, lle damos certificados de profesionalidade que logo lle permiten desenvolver a súa actividade, o que estamos tamén facendo unha labor moi importante de prevención de incendios. Durante a visita estiveron presentes a alcaldesa de Boborás, Patricia Torres, o alcalde de Leiro, Francisco Fernández, e o de Maside, José Manuel Iglesias. Tamén fixeron unha valoración do que estas axudas supoñen para os concellos máis rurais. Para nós é importante porque, por un lado, tamén se forma a veciños do noso concello, se lle dá pois, unha oportunidade para traballar e formarse, e unha cousa importante, bueno, poñemos neste caso, como temos no Obradoiro, pois neste caso a rehabilitación de varios lavadoiros, a posta en valor do patrimonio dos nosos municipios, e por outro lado, algo que é moi destacable e que este ano é novedoso é o tema da limpieza da franxa secundaria. Creemos que é fundamental porque, bueno, temos o problema sempre dos incendios, tamén hai unha parte de abandono e de desconocemento da propiedade das fincas e, bueno, ahora a través neste caso pois, das denuncias que fan os veciños, notificámoslle e despois unha vez que é infructuosa a notificación ou non se limpa ou non se fai caso, pois a través do Obradoiro estamos entrando xa a limpar en franxa secundaria. Que podamos entrar co Obradoiro a desbrozar, sobre todo como a parcela esta que estamos vendo, que é unha edificación antigua con moitísimo valor, que estaría en semi-abandono, pois bueno, pois ahora sí que a vemos, sí que ahora miramos o arco, e, bueno, pois a parcela quedou limpa e a verdade é que é moi bo para todos os veciños. É importantísimo a colaboración entre concellos para poder fazer estes obradoiros, porque estou seguro que nin Boborás, nin Maside, por suposto Leiro, podría acometer un obradoiro solo. Entre os traballos previstos figuran a recuperación e acondicionamento de fontes e lavadoiros, a mellora da contorna de equipamentos e recursos patrimoniais e labores de mantemento forestal e limpeza de franxas, contribuindo á posta en valor do territorio e á mellora dos servizos para a veciñanza.